Saúdos, sexan benvidas, benvidos unha vez máis ao mundo do fútbol en Estrada Televisión no encontro que hoxe disputa o Club Deportivo Estradense, que ven de saltar o terreo de xogo diante do Barbadas. O partido que se disputa en tarde de sábado, salta precisamente o Barbadas o terreo de xogo recibido calurosamente polos seus afeccionados. Parado dentro un momento tamén o trío arbitral. Imos rapidamente coas alineacións, pero antes decirlles que se vai facer un minuto de silencio por o recente pasamento do señor Piso, pero tamén atención ao pasillo de honra que vai facer polo ascenso do equipo a primeira autonómica do equipo de regional do Barbadas. Por lo tanto, pasillo de honra que vai facer o Barbadas, lógicamente, pero tamén o Club Deportivo Estradense. A Unión Deportiva Barbadas B, neste caso, que ven de conseguir o ascenso a primeira autonómica, que recibe os aplausos dos afeccionados e tamén, lógicamente, os aplausos dos xogadores tanto do Barbadas como do Club Deportivo Estradense. Imos aproveitar para ir rápido con a alineación. Xa lles digo que logo vais a proceder a un minuto de silencio polo recente pasamento do que foi utillero do Club Deportivo Estradense, o señor Piso, cando salta tamén o trío arbitral Secundino Soto Pérez, o colexiado auxiliado de Diego Otero e de Óscar Enríquez, os tres do Colexio de Santiago. Por parte da Unión Deportiva Barbadas, co número 1 Sotelo, o número 2 Saúl, o número 3 Julito, o número 4 López, o número 5 para César, o 6 Ismael, o 7 Cristian, o 8 Felipe, o 9 Alex, o 10 Almeida e 11 Outomuro. No banquiño estarán co número 12 Dieguito, o 13 Freire, o 14 Abel, o 15 Pele e o 16 Barabdela. Vaise proceder agora ao minuto de silencio que lles dicíamos por o señor Piso, o utillero de toda a vida do Club Deportivo Estradense. Vense de anunciar por megafonía e farase, repito, ese minuto de silencio xa nun momento. Agardamos, lógicamente, para ir coa alineación do Club Deportivo Estradense xusto cando remate ese tempo, ese minuto de silencio, aínda que se está procedendo o que é o sorteo de campos e, polo tanto, vaise, repito, agora sí, a facer ese minuto de silencio. Despois será cando saque de centro ou cando arranque o partido. Atención, polo tanto, porque o equipo que en principio sacará será o Club Deportivo Estradense. A esquerda xoga a Unión Deportiva Barbadas. Estamos agardando ese minuto de silencio. Será cando o colexiado defina, lógicamente, o arranque do partido. Atención. Agora. O aplauso dos afeccionados para o señor Piso. Vai arrancar o partido e sacará o Club Deportivo Estradense de centro. Será nese momento, agora mesmo, cando arrancan os primeiros 45, e imos coa alineación do Club Deportivo Estradense. Maquelele na portería, número 2 Manu, o 3 Roberto, o 4 para Pepe Rico, o 5 para Guti, o 6 para Marcos, o 7 para Manuti, o número 8 para Vicente, o 9 Fafu, o 10 Adao e o 11 Julián.
No banquiño, xunto a Ramiro Sorbet, estarán co 12 Brais, o 13 Toledo, o 14 José Ramón, o 15 Peiteado e o 16 Nando. Seu equipo que pon en liza hoxe o Club Deportivo Estradense no que será o penúltimo partido da tempada en canto ás visitas por parte do Club Deportivo Estradense, xa que o último encontro será precisamente o que remate a tempada, será en Ío. Pepe Rico, necesaria, imprescindible a victoria do Club Deportivo Estradense no encontro de hoxe, sí ou sí ou sí, que sempre acuñamos para o Club Deportivo Estradense. Foi, lóxicamente, a tónica da tempada, hoxe máis que nunca, atención, envío moi pasado directamente fora. Decíalles que hoxe máis que nunca, xa que é imprescindible a victoria obviamente agardar o que fagan os dous equipos que están colocados por enriba do Club Deportivo Estradense en canto a clasificación e, ao mesmo tempo, o pinchazo, lóxicamente, do Club Deportivo Estradense non pode existir. Ten que ser o único equipo, teñen que pinchar algún dos outros dous, pero en todo caso o Club Deportivo Estradense non pode pinchar nestes últimos xa 3 encontros e asegurarse, cando menos, a segunda plaza na táboa clasificatoria para o ascenso soñado a terceira división. Fafú, envío moi longo, intenta chegar a Dao, está pisando área, botou fora directamente a córner César. Será a primeira oportunidade a balón parado para o Club Deportivo Estradense. Marcos, que obviamente buscará unha vez máis, como fai habitualmente o dorsal número 6 do Club Deportivo Estradense, o gol directo na portería que defende Sotelo. Estamos lóxicamente con todo o proceso de atención ao saque. E pedimoslle unha vez máis disculpas, estamos ubicados no medio da grada e algunhas zonas do campo, e vai o saque, algunhas zonas do campo. Gol! Chegou o gol de Guti, o primeiro gol de Guti, o saque, o segundo pau de Marcos, entrou pola parte de atrás Guti, cabeceaba o central do Club Deportivo Estradense e marcaba o primeiro gol do partido. Apenas 3 minutos e xa chega o primeiro gol para o Club Deportivo Estradense. Guti, a verdade é que moi boa execución do saque e ao mesmo tempo perfecto, cabeceando Guti. Importante este gol para o Club Deportivo Estradense, sobre todo a hora de pensar, de creerse nas súas posibilidades. Manu, que sacará para o Estradense. Por diante movéndose está Vicente, opta por buscar no medio a Julián, a cabeza deste non chegou a ningún compañeiro e xa intenta organizar desde atrás agora Almeida, que cedía ao seu gardameta. Sotelo de patada moi longa, cortou a Moedo unha vez máis. Medio campo, a batalla para intentar controlar o balón ata o momento está sendo moi indecisa. O certo é que os homes que xogan nas puntas de ambos os dous equipos terán hoxe que estar especialmente rápidos e atentos, sobre todo polos fallos que poidan ocasionarse nese intentos de control en medio campo. O envío cortou no Moedo, pegou finalmente na cabeza de Cristian e será lateral para o Club Deportivo Estradense. A Moedo, que está caindo a zona de lateral zurdo para permitir a Fafú que se incorpore como falso extremo, buscando lóxicamente o maior penetración por parte do habitual lateral zurdo do Club Deportivo Estradense, que xa nos últimos partidos, con número 9 ás costas, mantén unha posición moito máis adiantada e arroupando polo lateral zurdo os dous dianteiros natos, por así decirlo, como son Adao e Julián. Manu para o saque. Vicente está cerca, Manuti tamén. Manuti devolve, sacou Manu, non houve precisión no intento de control de Julito. Novo lateral para o Club Deportivo Estradense, que xa sacou rápido Vicente para Manu. Pepe Rico deixa para Guti. Manu, o envío longo,
cortouno en primeira instancia López. Sigue Manuti intentando recuperar, pero finalmente que la move Marcos, abrindo a incorporación de Amoedo, que se xoga con Fafú. Atención a Fafú, meteu sobre Adao, douse a volta, volve de novo a zona de Fafú Coiro, pero o envío de Adao ia con moi pouca precisión e colleu, obviamente, en unha situación moi pouco clara a Fafú. Fíxense, sobre todo, na ubicación que está tendo os dous homes de medio campo do Club Deportivo Estradense, Manuti e Vicente, apoyando sempre en labores defensivas os dous centrais, pero sobre todo caindo Vicente un pouquiño á banda dereita e quedándose Manuti máis pegado á zona de medio campo para tentar de buscar, sobre todo nos balóns aéreos, os xa non controis, senón lóxicamente o dominio do balón por arriba. Fafú, que na leva agora é Barbadás, chega a Manuti, no que lles decía, atención agora a Ismael, o envío moi longo, a chegada en banda de Alex, o centro, cortou no Guti, envía o balón directamente fora, en saque lateral para o equipo de Barbadás. Estamos no minuto 6, ímonos para o 7, vence por 0-1 o Club Deportivo Estradense. Saúl, Guti último en tocar o balón a córner, por lo tanto xa suben os homes altos do Barbadás, especialmente, atención, o número 9 Alex, que é un home moi alto, e que ten a marcarse cando chega aí a zona de perigo específica de Guti e tamén de Amoedo, os dous homes que tamén son os que mellor soen ir por arriba en balóns aéreos. O saque en curto, douse a volta no centro Barbadás, buscou o desplazamento Cristian e agora quen sube é López. Volve a sacar a López, prolonga Manu e chega a zona de Outomuro. De novo saque, metía a cabeza Amoedo e por dúas veces chegou Makelele para controlar diante precisamente da presencia de Alex. Pepe Rico. Marcos buscando a Fafú, a cabeza deste metía o balón no medio, pero nesa zona xa non había ningún xogador do Club Deportivo Estradense. De novo a saída a banda dereita, recupera ou intenta recuperar en zona de 3/4 o Club Deportivo Estradense, facendo unha presión sobre os poseedores do balón e tentando de que non haxa progresión en canto ás xogadas de combinación de Barbadás, e ao mesmo tempo tentar de buscar posteriormente algún dos xogadores hábiles do Club Deportivo Estradense, os uns contra un en zona de perigo. Saque de banda para o Barbadás. En principio, de novo volvía a incorporarse como dianteiro centro Alex, pisando área e buscando probablemente un balón, un centro, en definitiva. Cortou Manu, atención que se lle marchou agora no intento de controlada, o balón fora, saque de banda para Barbadás. E fíxense unha vez máis os problemas que ten o equipo local para organizar ou intentar de buscar balóns con certa calidade a hora de poder xogar en zona defensiva, e que os interiores do Club Deportivo Estradense e os propios dianteiros están facendo un bo traballo defensivo, unha boa presión cando hai falta sobre a saída do balón. Manu, que lle protestaba ao colexiado a falta que sinalaba Secundino Soto, e polo tanto a xogada de novo con perigo será libre e indirecto. O brazo en alto do colexiado contra a portería de Makelele. Vicente e Manu, dos homes do Estradense, atentos, sacou sin ordenar o colexiado. Ahora pode, se así o desexa, sinalar ou enseñar un cartón, vai a tranquilizar, non quere facelo. Precipitouse Felipe, posto que o colexiado estaba precisamente a instancias del marcando os pasos
da barreira e aproveitou ese momento para sacar rápido. Bueno, pues repite esa xogada, pero xogouse un cartón amarelo o número 8 de Barbadas. Minuto 10, atención. De novo, libre indirecto. Aí vai o saque. Moi cerrado, meteu o pé Marcos, volve a zona donde se sacaba a falta e agora é a entrada de Outomouro. Continúa, move hacia a zona dereita, o envío de Saúl, rexeito e recupera o Club Deportivo Estradense, que inicia o contraataque por mediación de Manuti. Envía, atención, sobre Fafú, pisa área, o envío hacia o segundo, chegou para meter a cabeza Julito, posto que entraba con moitísimo perigo de novo o Club Deportivo Estradense, que ata o momento non está chegando claramente á zona de portería de Barbadas, pero as dúas veces que o fixo, unha foi gol e a outra realmente creou perigo. Manuti caeu, non hai falta, sigue a posesión para o Estradense, agora cortou ben a defensa de Barbadas. Guti devolve a zona de perigo, envío unha vez máis hacia a zona de Makelele, sacou un apurado Makelele, Manu intenta salvar, non saeu o balón, recupera en este caso Ismael, que movía xa con Felipe, casi envía un melón máis que un pase Felipe. En todo caso volve a ter o balón o Barbadas, cortou a Moedo, a intento de centro queda na frontal, chegou Manuti, Pepe Rico, Felipe que está pelexando, eleva finalmente Manuti intentando montar o contraataque, agarraron a Dao, eso é o que sinala o colexiado, falta favorable ao Club Deportivo Estradense. Marcos, Amoedo, Pepe Rico, Makelele, o envío moi longo a frontal da área, Dao que intenta prolongar, cortou finalmente Saúl, Fafú que aleva, intenta meter dentro, a Dao que fixos un pequeno lío, continúa a posesión, caeu, non hai falta, dio colexiado que non hai falta. A min doume a impresión de que sí, de que había falta sobre a Dao. En todo caso, a decisión do colexiado é a que manda. As cousas quedaron, polo tanto, en nada para o Club Deportivo Estradense. Volvía a caer a Dao, volvía a queixar. Agora, atención, o intento de ataque era Cristian, o centro pasado de Cristian hacia o segundo, non topa rematador, intenta chegar a Outomouro. Aí está diante del Manu, meteu o pé Manu, pegou, pero non houve falta, sacou agora Vicente, e a Dao que intenta chegar, caeu agora a Dao, e aí saque lateral, diante da chegada de César, de novo para Outomouro. Felipe, o home que recibía hacia el, devolve o balón, o envío longo de Felipe, por dúas veces, en primeira instancia Makelele, e posteriormente Manu, botaban o balón fora. Será córner favorable ao Barbadas. Cristian, o home que saque dende a esquina, e pídolles unha vez máis disculpas, estamos no medio da grada e hai zonas do campo que quedan ocultas para a nosa grada, para a nosa cámara. Saeu directamente o balón e ademais grada metálica, e fíxense vostedes que ruido. Pois isto é o que temos precisamente, están golpeando a grada e o ruido é atronador. Amoedo, que devolve para Makelele, a patada longa de Makelele, busca a Julián, recupera en medio campo Felipe, busca compañeiros, non tiña ninguén ubicado en posición de ataque, intenta tapar agora Vicente, será o balón, saeulle o balón a Ismael, e polo tanto será saque lateral, pero para o Club Deportivo Estradense en zona de medio campo.
Manu home que sacará dende esa ubicación, buscou a Adao, non estivo ben no control Adao, que na leva agora o Barbadas, concretamente era Almeida. O balón hacia a banda dereita, moi pasado sobre Cristian, caracolea diante de Amoedo, móvese de novo Cristian, atención a Amoedo que sigue con él, o envío moi raso, saco a Guti, pero sigue o perigo, e bota fora directamente Julito para que se atenda a Cristian, que está doéndose precisamente no campo logo do encontronazo que tivo con Amoedo. Estáse pedindo as asistencias de banquiño para atender o número 7, o dorsal número 7 do Barbadas, do equipo ourensán. O certo é que o partido por momentos está intenso, rápido. A verdade é que a herba artificial en este caso, pero mollada pola chuvia que fixo, fai que o campo este moi rápido, e polo tanto tamén fai que haxa máis dificultades a hora de poder controlar os balóns, e sobre todo a hora de moverse. A velocidade hoxe é básica, e iso fai que vexamos un partido que pode ser eléctrico por momentos, e ao mesmo tempo con bastantes máis fallos do que habitualmente poden ter estes xogadores a hora de controles e de pases. Bueno, pues parece que finalmente xa se recupera Cristian, que será atendido na banda polo equipo auxiliar do Barbadas, da Unión Deportiva Barbadas. Estamos no minuto 17 agora mesmo de primeira metade, e momentáneamente con 10 homes o Barbadas, e devolverá lóxicamente Manuti o balón para que saque dende a banda o Barbadas. Bueno, pues devolveu ya, pero xa directamente ao lateral sin facer un saque de banda, e agora de novo intenta a defensa de Barbadas mover ou intentar organizar desde atrás, pero non topan liñas de pase suficientes. O envío ao centro moi pasado de Julito, Amoedo que se fai un pequeno lío, finalmente conseguiu sacala o central do Club Deportivo Estradense, que cae un poquinho hacia zona zurda para permitir que suba Fafú hacia arriba, é dicir, ubícase na posición de lateral zurdo, xa que o Club Deportivo Estradense xoga prácticamente con dous centrais, Pepe Rico e Guti, e as axudas de Manu en banda dereita e de Amoedo en banda zurda, pero que tamén calquera dos dous poden en un momento determinado facer funcións de central. Adao que estaba pelexando, Marcos que non dá chegado, finalmente consigue levala Felipe, chegou Amoedo para cortar, Saúl de novo a zona de Almeida, caeu Almeida, non hai falta, dio colexiado, Pepe Rico intenta montar Fafú contraataque e cortou a defensa de Barbadas o envío que buscaba a profundidade en banda zurda por parte do Club Deportivo Estradense. Cando xa entrou de novo Cristian, incorpórase polo tanto xa o xogador de Barbadas ao terreo de xogo. Intentará darse a volta, está tapado, por atrás chegaba para auxiliar Fafú, o centro de Adao, a perna cambiada, moi pasado, e por dúas veces engatillou Vicente, e magnífica a resposta que tivo agora o tiro de Vicente. Manuti cortou a defensa local, envía o balón directamente fora. Minuto 19, ímonos xa, estamos no 20 de primeira metade. O resultado de 0-1 para o Club Deportivo Estradense. Unha tempada
que está a piques de rematar, en a que o Club Deportivo Estradense saía co objetivo do ascenso, e quedan, despois deste encontro, simplemente xa 2 máis para certificar ou non o objetivo cumplido. Saúl, o Gallá sí, evidentemente. Julián pelexando no medio campo, devolvía atrás Ismael, o central César que busca agora a incorporación na banda, Manu que consigue chegar, recupera, metía longo, con moi poucas posibilidades para Dao, e finalmente o gardameta local Sotelo que xa sacou para que mova o medio campo local. O balón moi pasado e ao fora de xogo, marcado agora a Cristian. O envío de Felipe buscaba a Cristian e o fora de xogo que sinalaba o auxiliar de Secundino Soto, o colexiado do encontro. Pepe Rico, Fafú, Adao, que intentaba recuperarse. O cambio completo de Fafú, busca a Vicente, bonito control do interior, cortou a defensa, continúa a pelexa na frontal. Finalmente chega o envío para Marcos, que dende moi lonxe buscaba a portería, pero saía á dereita da portería de Sotelo, de ese home que sacará agora para Barbadas, para Unión Deportiva Barbadas. Manuti metía a cabeza, intenta Manu devolvela a zona da frontal da área local, e fíxense como prácticamente o balón bota segundos na zona, un segundo como moito, posto que a velocidade é endiañada. Ningún dos dous equipos quere historias cerca da zona defensiva, e polo tanto ás veces semella casi un partido de tenis entre dúas liñas defensivas, agardando os dianteiros máis o fallo das propias defensas que as xogadas de combinación. Pero en todo caso, o a emoción do resultado, cando houve man agora, sinala o colexiado favorable ao Barbadas, decía, a emoción do resultado é a que mantén, obviamente, a intensidade, a forza de ambos os dous equipos. Felipe, o home que en principio está pedindo a zona de saque, e xa ubica Maquelele a súa defensa na liña frontal da área. Me imagino que novamente buscará un balón alto, sobre todo Ale. Non, pois equivoqueime totalmente, porque buscou unha xogada de combinación, a entrada por banda, atención, Automuro marchouse o balón e foise directamente fora para o saque de portería. Estaba claramente ensaiada a xogada, pero quizá no último momento dubidou Automuro no centro, ou no que era a resolución do centro, buscando a Alex. Pepe Rico, Guti, Marcos, longo de Marcos, intentando unha diagonal, cortou a defensa e recupera Manuti, o intentaba, porque marchouse no control o mediocampista do Club Deportivo Estradense. Volve a zona defensiva de Barbadas, que volve de novo a meter empatada moi longa a frontal da área, e Maquelele xa chapouse maiores problemas, xogando raso e con Guti. Longuísimo de Guti, consiguiu controlar a Fafú, agora Julián, o envío de Julián moi frouxo, e directamente as mans do gardameta local de Sotelo. Amuedo para o salto, Fafú, Julián na parede de novo con Fafú, douse a volta ou intenta darse a volta, está moi tapado. Saúl Levome, que está ao seu lado, sigue, marchouse o balón finalmente a Fafú, e será saque lateral para o Barbadas. Eu estou vendo moita concentración, ao menos a nivel defensivo no Club Deportivo Estradense. Estánse tomando moi en serio o partido, saben que se xogan moito no encontro,
as evolucións defensivas priman hoxe, sobre todo xogando como están a favor de marcador agora mesmo. Saque de banda unha vez máis en zona oscura para Saúl, o xogador local. Alex intenta xirarse, resbalou el mesmo, perdón, non era Alex, senón Almeida. Sacou a Moedo, mete sobre Julián, chegou Julián por velocidade, empurrábano en principio César, e continúa a pelexa por cada centímetro cadrado deste césped, deste campo de Ourense, o campo de Barbadás. Caeu agora e falta de Manuti, caía en zona de medio campo Ismael. Manuti que se enfadaba co colexiado. O primeiro cartón do partido para o mediocampista do Club Deportivo Estradense, que ven de amosar Secundino Soto, o colexiado santiagués. Felipe, o home que saca, abrindo a zona de Julito, intenta tapar, consiguió uno finalmente Vicente, enviou o balón fora. O interior do Estradense sigue a pelexa Vicente, foi tamén unha vez máis o último en tocar, de novo mesmo sitio, mesmo saque en lateral, pero para o equipo ourensán. Marcos, fora de xogo, sobre a liña estaba en fora de xogo Adao. O certo é que a xogada foi moi rápida e Adao saía, dá a impresión de que por centímetros, si é que estaba en fora de xogo. En todo caso, sempre o mellor ubicado é o auxiliar, que é o que está evidentemente en liña co xogador do Club Deportivo Estradense. Maquelele, o que chegaba ao balón logo de que tanto Guti como Manu deixaranse que botase. E o saque longuísimo, prácticamente a frontal da outra área, cortou de cabeza López, meteu agora Marcos a cabeza, leva por dúas veces, Fafuqui meteu agora, ou intentou Marcos, perdón, o centro, prolonga a defensa, chega para Vicente, baixou na Vicente, intentou engatillar, non foi efectivo o seu disparo, pero de novo recupera en zona de medio campo Club Deportivo Estradense. A Moedo, veñen a presionalo, era Cristian, Pepe Rico, a patada de Pepe Rico a frontal, Julián que intentou meter a cabeza, e agora é Guti o que está facendo a presión en medio campo. Caeu Manuti e hai a falta favorable o Club Deportivo Estradense. Unha falta xusto un par de metros por diante de medio campo, e imos ver se Marcos desde aí dispara ou non, posto que non lles extrañe que Marcos busque portería desde esa zona. Está casi en medio campo Julián, e o balón fora. Buscou un centro a frontal prácticamente da área local, e o balón de Julián cabeceou pero defectuosamente á esquerda de Sotelo. Minuto 29 prácticamente, quedan 15 minutos para rematar a primeira metade. O resultado continúa inamovible, gaña en Ourense diante do Barbadás o Club Deportivo Estradense 0-1, un resultado que sigue facendo soñar aínda coas posibilidades de ascenso do equipo do Club Deportivo Estradense. A cesión a Maquelele, sacou o porteiro, recupera medio campo Barbadás, Manu mete a cabeza, Marcos devolve tamén, a patada a seguir de Manuti, Adao que intenta chegar, finalmente controla Cristian para o Barbadás, xogou atrás agora co central César, a patada de César directa, a zona defensiva, metía Alex a cabeza, volve a quedar o balón suelto, disparo, e respostou perfectamente agora Maquelele,
enviando nunha estirada perfecta o balón prácticamente ao seu lado dereito. Moi bo disparo, magnífica a resposta de Makelele. Cando César estás en ataque, tapa Pepe Rico, o balón de novo dentro, intenta darse a volta, intentaba, porque xa está moi tapado o Tomoro, vai intentar a levar Fafú e o balón vaise pelexado polo lateral reconvertido en extremo do Club Deportivo Estradense fora. Saúl pegando, pero sin dirección, e Vicente que consigue controlar. Meteu o balón abaixo raso, cortou agora ben a defensa López. Marcos. Ahora o coiro de Marcos non atopou dirección, pedían man os xogadores do Estradense, non a quiso conceder tampouco o colexiado, e de novo a posesión para o equipo que viste de azul, o equipo de Ourense, o Barbadas, a Unión Deportiva Barbadas. Saúl atrás con López, abre máis para César, a apertura deste ao outro lado sobre Julito, o envío longo, meteu a cabeza Pepe Rico, Guti deixa para que controle agora Makelele, que vai a coller o balón cando lle chegue testimonialmente como chegaba Felipe a zona onde tiña o coiro. Longuísimo, unha vez máis, o saque de Makelele. César que saltou e quedábase doendo a Moedo, perdón, a Dao, que beixou o coiro e finalmente será saque lateral, pero para o equipo local, para a Unión Deportiva Barbadas. E devolve deportivamente outro muro o balón ao Club Deportivo Estradense. Guti, Pepe Rico, mandou os homes a tapalo. Fafú, que intenta darse a volta, consigue marcharse o xogador vermello. O seu envío non tivo demasiada precisión e agora que en presión en medio campo e cae o Club Deportivo Estradense. Vicente que metía o pé e o home que caía era Almeida, e polo tanto nova falta favorable a Barbadas. E aí agora vamos a ver, porque me dá a impresión de que se pita falta de Amoedo e falta sobre Cristian, e polo tanto unha falta perigosa, posto que é como un semicórner. En principio vin levantar o bandeirola, pero pensaba que podía ser fora de xogo. Non, é falta, e ademais ollo porque é unha falta perigosa, repito, porque é un semicórner contra a portería do Club Deportivo Estradense. Felipe, o home que está para o saque. Estamos no minuto 33 de partido. Defende prácticamente todo o Club Deportivo Estradense. Acá Julián e ataca prácticamente todo Barbadas. Aí vai o envío. Amoedo que metía a cabeza, prolongou, intenta chegar para salvar Ismael. O centro deste, meteu as mans Makelele e de novo recupera o Estradense. Intenta sorprender, pero sin dirección. O envío de Marcos. Chegou a Dau, caeu o xogador do Estradense. Será falta e cartón amarelo para o xogador local. 34 minutos. Nova falta favorable ao Club Deportivo Estradense, de cartón amarelo para o xogador de Barbadas. Marcos, aí vai o envío de Marcos, sacou, ahora ven a defensa, a saída moi complicada. Pepe Rico, atención á velocidade agora de Almeida, dentro de área, chegou Guti, envía a córner Guti,
facendo perfectamente a cobertura a Pepe Rico. Engrasada estivo aí a defensa do Estradense, con un Pepe Rico que veu, obviamente, que tiña dificultades para tapar a entrada en velocidade de Almeida. Fíxolle perfectamente Guti a cobertura, o ver que o xogador localía hacia a zona de córner. O envío, rexeita en Adao, chega aínda no envío largo de Julito a zona de medio campo e aí volve a recuperar Marcos. Atención porque perde, caeu Alex e hai falta. Falta de novo, e unha vez máis, agora sí, perigosísima, moi frontal a falta, no minuto 35, a 10 polo tanto, para que remate esta primeira metade. E Felipe, ademais do propio Outomouro, os homes que están preparados para o saque. Imos ver cal deles é o que dispara, porque probablemente busquen portería. Evidentemente está en unha situación ideal para intentar sorprender a Makelele. A falta, repito, ten moitísimo perigo. 4 ou 5 homes do Club Deportivo Estradense, 2 añadidos de Outomouro, perdón, de Barbadás en Barreira. O envío, as mans de Makelele, moi frouxo o envío de Felipe. Levaba moita intención, salvou moi ben a Barreira, pero lóxicamente tiña moi pouca forza e iso permiteu que chegase Makelele para o seu control. Están agarrando a Vicente, hai falta. Falta favorable ao Club Deportivo Estradense. E de novo Manu. O envío de Manu hacia adentro. Julián que intenta darse a volta, está entre 3 homes. Adao que viña a sudar, metía o pé finalmente o xogador do Estradense, que pedía falta, pero dome a impresión de que non había. E será saque de banda, xa o fixo rápido o equipo local, o equipo ourensán. A saída de Almeida, intenta tapar no medio Pepe Rico, sobre chegada de Alex, cortou finalmente Fafú, e aí fora de xogo de Adao. Levantou a bandeira o auxiliar Óscar Enríquez, e polo tanto a xogada xa invalidada, fora de xogo, favorable a Barbadás, a Unión Deportiva Barbadás. Guti impoñéndose no xogo aéreo central do Club Deportivo Estradense. Manuti que abría sobre Vicente. O envío longo de Vicente, ten moi poucas opcións de chegar Julián, corría máis testemuñalmente que outra cousa, e Sotelo que xa sacou de novo buscando a banda zurda. César xogando de primeiras con López, movendo agora no medio o Barbadás, e a entrada en velocidade para que chape agora perfectamente diante da entrada de Felipe. De novo Makelele. Fafú, Marcos, de novo Fafú atrás con Pepe Rico. A dereita ten a Guti, máis a dereita está Manu. Guti sube o central, devolve para Pepe Rico con Campo. Busca a penetración Rico, move agora en corto con Fafú, no medio con Julián, a parede de novo para o propio Fafú, chega a Dao, métese dentro, e xa viron como finalmente sacou ben a defensa en unha nova aproximación e con moito perigo por parte do Club Deportivo Estradense. E que cando volve a chover con certa intensidade en Ourense, nesta superficie, o balón raso, rasear o balón e as xogadas en velocidade son as máis difíciles de facer, pero tamén son as máis efectivas. Estamos en unha superficie que, salvando as diferencias, parecese moitísimo a de fútbol sala. Julián, Adao, pelexando con toda a liña de centrais, e finalmente leva Outomouro. O cambio total de Outomouro hacia Cristian, cortou na Moedo, e o balón vaise perder en saque de portería.
para o equipo local. A 5 minutos exactamente de que cheguemos aos 45 e polo tanto remate oficialmente a primeira metade, aínda que me imagino que o colexiado Secundino Soto alongará a primeira metade 1 minuto ou 2 polo momento en que precisamente Cristian estivo sendo atendido. Falta en zona de medio campo favorable ao Club Deportivo Estradense. Marcos, que se dou moita presa, buscando sorprender, buscou a Vicente. O centro de Vicente, Adao que non chega para prolongar, volve hacia o balón, finalmente leva Automouro. Está tapando a posible saída Vicente, Amoedo que controla. Buscaba Julián o precisión Marcos, de novo para a entrada agora desde atrás de Amoedo, atención Amoedo, tiro. Chapou ben, ainda con dificultades Sotelo, o gardameta local, que a mí sinceramente físicamente dá a impresión de que é un rapaz moi novo, non sei se de juvenis ou non, pero en todo caso ten unha fisonomía de rapaz moi novo. O gardameta local Felipe douse a volta, o envío en profundidade, intenta chegar e chegou finalmente ao centro pasado, pero xa o balón saíra e polo tanto eso foi o que sinalou o colexiado. Saque de portería para o Club Deportivo Estradense. Makelele buscando precisamente a Amoedo, que devolve ao medio para Pepe Rico, a dereita Guti, que vai recibir. Non se dou a volta, buscou de novo a Pepe Rico, a esquerda ten a Amoedo e tamén a Xome, Fafú. O intento rápido de parede de Marco non funcionou, recupera de novo Ismael, saindo Barbadas, Automouro, metía o pé Adao, intenta aproveitarse Vicente, pode chegar o sprint, caeu Vicente, caeu tamén agora o xogador local, o partido que non se para, ahora sí, e finalmente, mentre se vai atender o xogador local, dame impresión a min de que é Almeida, pero non lle vexo dorsal e polo tanto non estou seguro. Pois non, era o central, era César. Houve un momento de indecisión aí por parte do trío arbitral. O saque moi longo, directamente ás mans do gardameta do Club Deportivo Estradense, Makelele, que xa saca cas mans, buscando a Amoedo. A patada a seguir de Amoedo no medio, cortou na defensa, volve á zona do propio Amoedo, que saltará de cabeza. Por dúas veces, estáse impoñendo sempre no xogo aéreo e hai falta. Fora de xogo, en este caso, de Adao, era o que sinalou o colexiado a instancias tamén do seu auxiliar. Pepe Rico, que envía para o medio, intenta levala Felipe, deixou atrás o movimento en banda para Saúl, de novo Automouro, Pepe Rico que tranquiliza e deixa que o coiro chegue ás mans de Makelele, que casi se fai un lío. Afortunadamente non tivo complicacións diante da presencia perigosísima de Alex. Vicente que non chegou, a Adao que tampouco, e imos ver que pita o colexiado, pois lateral para o Club Deportivo Estradense. Saque lateral e Manu, o home que fará o saque. Por diante Adao e Vicente. Buscou a Adao, cortou finalmente o intentou levar a Adao, sacou agora o centro, pero xa saliu o balón. Eso é o que indicou o auxiliar, que literalmente rouboulle a Adao a carteira a Julito nese 1 contra 1, o lateral zurdo. Pero por suerte para o propio lateral, o balón xa lle saíra. Adao de novo. E agora saque de portería para o equipo local, cando chegamos xa ao minuto 45. Por lo tanto, a partir de agora, tempo de desconto, xa levamos uns segundos.
nun encontro que, como sempre dicimos, mantén a emoción, aínda que o fútbol non foi brillante en ningún momento, pero sí con algunha xogada que se pode sublinhar como máis que interesante, ou alo menos algúns xestos técnicos. Julián, Vicente, atención a Marcos, non foi quen de chegar, cortou saindo da súa área Sotelo, enviou o balón directamente fora a saque lateral para o Club Deportivo Estradense. Repito, en tempo cumprido xa desta primeira metade. E Manu, o home que vai facer o saque, atrás, con Guti. A patada seguida de Guti para Dao, bonito control do brasileiro, agora non foi quen dele, vale, final. Rematou a primeira metade. O resultado de Unión Deportiva Barbadas 0, Club Deportivo Estradense 1, unha primeira metade intensa en canto ao que foi a pelexa, a loita, probablemente non exenta tampouco de algunha xogada brillante no medio de unha choiva que foi permanente e ao mesmo tempo de un campo de herba sintética, pero que pola propia choiva está máis rápido do habitual. En todo caso, quedan 45 minutos, nos ímonos, lóxicamente, tamén a uns momentos de descanso, sempre co patrocinio da Pastelería Mimela, a Pastelería da Estrada e a Concellería do Deporte do Concello Estradense. Volveremos nuns minutos, será xa nesta segunda metade do partido que enfrontan hoxe o Barbadas, a Unión Deportiva Barbadas 0, Club Deportivo Estradense 1. Ata dentro de uns minutos. Saúdos de novo, señoras e señores. Vai principiar dentro de un momentiño a segunda metade. Continuou chovendo con intensidade en Barbadas durante o descanso. Xa os dous equipos sobre o terreo de xogo. Non hai cambios en ningún dos dous equipos, polo tanto empezará a segunda metade como rematou a primeira. Lembremos o resultado de 0-1, gaña o Club Deportivo Estradense. Houve algún xogador do Estradense que estivo quecendo tamén no descanso, pero o certo é que diante da auga que caía sobre este campo de Barbadas, ningún dos equipos fixo quecementos intensos sobre o céspede de Barbadas. Vai comenzar a segunda parte e, polo tanto, sacará de centro agora o equipo local o Barbadas. Agora mesmo, primeiros xa segundos da segunda parte, valga a redundancia. Lembremos o resultado, unha vez máis, a esperanza que sigue viva para o Club Deportivo Estradense. Cando balón saía fora, gaña por 0-1 nun partido intenso en canto ao resultado e con algunha que outra xogada interesante, sobre todo xogadas rápidas e controis que fixeron verdadeiramente difícil que houvese en algún momento incluso algo tan fácil como parece no mundo do fútbol como é unha transición longa, e é que prácticamente todos os balóns ou todas as xogadas foron, pois, eu diría que de relámpago en segundos. Adao marchouse o balón fora. O último en tocar foi un home de Barbadas, polo tanto saque de novo de banda para o Club Deportivo Estradense. Amoedo, que sigue na zona de lateral zurdo. Lembremos que Fafú está, vexano vostedes, convertido en falso extremo, douse a volta, o disparo de Fafú agora non colleu portería e enviou directamente fora o saque para que sexa o gardameta local Sotelo que mova dende o curruncho da súa área pequena. Amoedo, que metía a cabeza, baixa en medio campo de novo Barbadas, cortou Manu, o bo recorte do lateral, meteu sobre Adao, ten campo, buscou a incorporación en banda de Fafú, vai sacar o centro hacia o segundo e a chegada dende atrás de Julián, cabeceou ben buscando a escadra da portería de Sotelo, defendeu ben o gardameta que se está doendo do seu brazo esquerdo e será córner favorable ao Club Deportivo Estradense. O córner, evidentemente, como sempre, perigoso. Aí vai o saque, Guti, agora se o balón alto e arriba. Que ven a entrada de Julián
boa tamén a resposta do gardameta local de Sotelo, que salvou un balón que cheiraba a gol. O certo é que buscou moi ben, con moita colocación a portería, non levaba demasiada forza o remate, pero sí ia moi axustado a escadra esquerda da portería de Sotelo. Marcos, Adao, Vicente, que intenta sacar de novo tamén o un contra un. O centro, cortou a defensa e sacou una finalmente hacia o medio. Guti, a patada a seguir de Guti directamente fora. Se da, por lo tanto, saque de portería de novo para o equipo local, para a Unión Deportiva Barbadas. Este equipo de Petiño de Ourense, que hoy se recibe o Club Deportivo Estradense na penúltima saída por esta tempada do Club Deportivo Estradense en regional preferente. E agardemos que tamén co obxectivo certificado final. Outomouro que non chega, e o balón que se perde en saque de esquina para o Barbadas. Será, por lo tanto, propio Outomouro o home que saque. Aí vai o envío, meteu dentro Sotelo, sacou Pepe Rico. Continúa Pelesa en medio campo, meteu finalmente Marcos o pé, intenta salvar Vicente, marchouse Vicente, e o último home en tocar foi Julito, por lo tanto será saque lateral para o Club Deportivo Estradense. En banda dereita Manu para o saque, moi pegadiños os espectadores. Manu para atrás para Guti, máis atrás está Maquelele, que recibe tamén obviamente Pepe Rico. Maquelele que sacará a patada, moi longa a zona de Vicente, prolongou este Adao que intenta controlar, pedía man Adao, na concede o colexiado, leva finalmente Julito, e de novo xoga a zona defensiva de Barbadas. Sotelo movendo con César, a patada, atención a Vicente, habilita a Adao, deixou atrás o centro de Marcos hacia o segundo, a chegada por sorpresa de Fafú. Mais atrás, sacou agora Moedo de novo o centro hacia o segundo, echa pou Sotelo, que sacou rápido para intentar sorprender no contraataque o Club Deportivo Estradense. Guti, despois de que amagase Manu, Vicente non controlou. Sotelo que apelesa no medio campo. Outomouro cortou Marcos, e o balón fora en banda lateral de novo para Barbadas. Julito, home que sacará, cedendo en un saque un tanto irregular Julito, pero en todo caso non punible segundo o trío arbitral. E de novo a posesión para o equipo local. O envío longo de Felipe, buscando a incorporación de Sotelo, perdón, de Saúl. Meteu no medio hacia Alex, cortou Guti, e o balón fora de banda en saque para o equipo local, para Barbadas. É Julito de novo, o lateral zurdo, o dorsal número 3, o home para sacar. Tapando tanto Manu como o propio Vicente. Manu finalmente dous a volta, meteu o balón dentro, pero hai falta. Sinalou fora de xogo colexiado e, polo tanto, xa quedará a xogada invalidada. Mentre estou vendo con certa preocupación a Guti, que se estaba fai un momentiño tocando a súa perna dereita, e o que non se xa nada o que ten o central do Club Deportivo Estradense. Pepe Rico, a patada a seguir, controlona perfectamente Fafú. Continúa a pelesa polo esférico, o rexeite vai a irse a córner. Xogada casi de carambola, e novo córner favorable o Club Deportivo Estradense. Xa se incorporan os homes altos, a Moedo, Guti e Marcos para o saque. Lembremos que precisamente en un saque de esquina chegou o único gol ata o momento do Club Deportivo Estradense. E buscará de novo Marcos o saque olímpico. Aí vai o envío, de novo moi pasado hacia o segundo. Ahora
prolongou a defensa e será córner, pero dende o outro lado. O córner que vai a tamén repetir Marcos, pero en este caso buscando, me imagino que un pouquiño máis a apertura, xa que é un auténtico especialista en todas as xogadas de estrategia Marcos, e golpea o balón perfectamente. Aí vai o saque, de novo pasado, sacou a defensa. Vai a chegar o rexeito ao propio Marcos, que volveu a meter a perna cambiada. Amoedo que se incorpora, caeu Amoedo dentro de área. Aquí non pasou nada, dio colexiado diante da presencia de Almeida. E o certo é que non me dou a minha impresión tampouco de que houvese falta sobre Amoedo. Sotelo para facer o saque. O zurdo, guardameta local, Manuti. A pelexa solventa finalmente Amoedo buscando unha incorporación. A de Vicente, pisa área Vicente. Buscou o pase da morte, ahora non lle saeu ben. E a saída en contraataque tapou na Xaguti. Marcos, Adao vai intentar irse, caeu Adao, non hai falta. E de novo a saída para Outomouro. Meteu dentro, atención, o tiro fora, o tiro final de Felipe estaba habilitado, pero saeulle á esquerda da portería de Makelele. Mentres os homes de medio campo do Club Deportivo Estradense pedían intensidade defensiva aos xogadores puntas do Club Deportivo Estradense. Pepe Rico que buscaba a Vicente, o balón que doulle curto, chega ainda para Manu, oxixena atrás con Guti, de novo Manu, falle Almeida a presión, Pepe Rico saca directamente hacia o centro, meteu a cabeza a Dao, caeu a Dao, non hai falta. Marcos que sigue na presión sobre a presencia de Ismael, e a cesión de novo para o guardameta local, Sotelo, que sacou o balón de encima prácticamente como puido. Recupera Fafú en medio campo. A esquerda ten a Amoedo. De novo Fafú, intenta chegar en velocidade. O último en tocar foi o central local López, segundo o colexiado, e polo tanto córner favorable ao Club Deportivo Estradense. E agora sí, de novo Marcos, e de novo as Torres. Unha xogada que se repite permanentemente en todos os saques de esquina á dereita da portería do equipo local. Faise tamén dende outro lado, pero donde ten realmente máis perigo é dende esa ubicación. Aí va envío moi pechado, intentou meter e prolongar a Amoedo, e novo córner, nova ubicación, nova saída para o que intentaba ahora era prolongar a Amoedo, e de novo Marcos, aí vai metendo e sacando en primeira instancia Saúl. O pequeno lío dentro de área, e finalmente sacou a cobertura. Fafú defendendo, Outomouro, caeu Outomouro, leva finalmente o Barbadás, cortou no medio Amoedo, continúa o ataque agora do Club Deportivo Estradense. A saída moi longa hacia a zona de Marcos, a que o balón chegou xa tranquilamente ás mans de Sotelo, que sacou rápido buscando a Almeida. O dorsal número 10, Almeida, un home ademais curtido, un home veterano, ese que sabe o que xoga está en categorías superiores. Amoedo para o saque, en banda para o Club Deportivo Estradense. Pepe Rico non o dubidará e busca a Guti no medio con Manuti. A patada de Manuti busca a penetración de Vicente en banda, na diagonal, botou o balón, foiselle un pouquiño, aguantou nada, intenta darse a volta, Manu de cara, buscaba e chegou, agora o centro de Manu, e arriba, o balón perfectamente calibrado para o remate de Julián, colleu un pouquiño antes no salto a Julián,
y simplemente ese centímetro de salto en tempo fixo que estivese xa case na caída Julián a hora de contactar co coiro e estragar o que era un perfecto remate, unha grandísima ocasión de novo para o Club Deportivo Estradense. Estamos no minuto 12 de segunda metade. En nova ocasión contabilizamos e anotamos para o equipo vermello, para o Club Deportivo Estradense, para o sí ou sí desta tempada. O certo é que o partido é moi complicado, pero ao mesmo tempo, atención a Marcos, moi longo. Decía, pero ao mesmo tempo o Club Deportivo Estradense, que se topa con ese gol de ventaxe no marcador, está lendo, ou ao menos dá a impresión a min de que está lendo ben defensivamente o encontro, e está agardando e buscando algunha opción de contraataque e sobre todo xogadas de estrategia, xogadas a balón parado con especialistas como evidentemente Marcos, que é unha garantía sobre todo naqueles balóns que están en zona de ataque zurda. Atención a Manu, conseguiu sacar o centro, moi pasado, Fafú devolve dentro e vai sacar a defensa. Chegou, intentaba chegar Manuti, pero meteu o pé César sin contemplación. Se será saque lateral para o Club Deportivo Estradense. Unha vez máis en zona cega, sacou rápido para Vicente. O envío de Vicente, o intento de chilena de Adao, o balón que se lle saeu arriba o brasileiro, que lle puxo gañas e quería poñerlle espectáculo. O certo é que se lle chega a salir ben, houvese sido ese gol que soñan a maioría dos xogadores imitando o gran mestre Pelé. Guti, Adao, cortou César, de novo Manu, e será fora de xogo o que señalou o colexiado. Guti con Pepe Rico, cambiando totalmente a zona zurda con Amoedo. Agora o desplazamento de Amoedo busca de novo a Julián, cede para a incorporación de Amoedo por sorpresa, Fafú en velocidades e chapa Sotelo, que saía perfectamente ao pico dereito da súa área. Vicente facendo unha presión, o propio Fafú sae en primeira instancia longo César. Guti deixa que bote o coiro e chegará ás mans dese home que xa sacou rápido, de Makelele, que buscou a Pepe Rico. O movimento en banda para Amoedo, longo, cortou en primeira instancia a defensa local e Julito, que se fixe un pequeno lío. Julián, que recuperou Manuti, sigue Julito pelexando con el, chega o coiro a Guti e agora non houve precisión no envío de Guti sobre Manu e saiu en banda, e polo tanto Julito, o home que xa fixo o saque. Marcos, caeu Adao, non hai falta, pode intentar aproveitarse do rexeite, saiu o gardameta Sotelo, a patada longa, vai botar e deixar que chegue ás mans de Makelele. Fíxense sempre na intensidade na que o balón circula prácticamente sin parar nunca no centro do campo, dende a frontal prácticamente de unha área ata a zona de ataque, ou buscando os homes máis adiantados de cada un dos equipos, tanto por parte do Club Deportivo Estradense como por parte do Barbadas. Lóxicamente a presión agora afínase moito, por un lado pola falta de forzas que obviamente tamén empeza a notarse nos xogadores, pero por outro lado porque ao ter moi pouquiño tempo de posesión, as imprecisións son moitísimo máis habituais. Vicente dentro de área, saeulle ben en principio o recorte, dobraba a Manu, non o veu Vicente, optou polo disparo e saeulle moi frouxiño á esquerda da portería de Sotelo, a portería de ese home que agora fará o saque. Cando se vai producir un cambio no Barbadas, en principio abandona o terreo de xogo dorsal número 11 Outo Mouro,
e imos ver quen é o home que entra, entre outras cousas porque sae xusto en fronte da nosa ubicación. Entra o número 16, Barabdela. Por lo tanto, o cambio que se fai exactamente no minuto 17 de segunda metade. Almeida cortou o Manu e o saque con Vicente. Movíase no desmarque dado, hacia el vai o balón, está moi tapado. Deixou atrás, Barabdela, a pelexa con Vicente e a falta do Barabdela sobre o propio Vicente é o que sinala o colexiado. Manu, o home que sacará, ou non, vai deixar para Marcos. Marcos, polo tanto, o home que efectuará o saque. Está diciendo a Manuti que llegó ya a posición. Ahora no hubo envío, ni imprecisión no envío de Marcos. Intenta montar o contraataque o equipo local de Pepe Rico, que cede xa, ou cedía para o seu guardameta. Salvou o Fafú, que ven a axudar defensivamente. Moi longo de Fafú, a zona de Julián entre dous homes, pedía falta e hai falta. Se hacían o bocadillo, o típico bocadillo con Julián. E a falta favorable ao Club Deportivo Estradense en zona de medio campo, prácticamente un metro por diante da divisoria. E a Moedo que sacará. Opta de oxigenar con Guti, deixou que botase e agora patada. Prolongou Vicente, vai na levar a Dao, meteuse dentro, ou intenta meterse dentro de área a Dao, taconazo non tivo precisión, sacou a defensa, cortou Marcos, chega Barabdela para presionar, o centro de Marcos, pegou finalmente en Julito, e o balón que se marcha a saque de esquina para o Club Deportivo Estradense. Minuto 19 de segunda metade. E de novo as Torres do Club Deportivo Estradense para tentar de conectar algún cabezazo dentro de área. Aí vai o saque, hacia o segundo, Guti, o balón arriba, directamente fora. Conectou Guti, pero sin dirección realmente. Él buscaba o Pau Longo, pero o coiro se oye alto para o saque de Sotelo. Manuti, o que conectaba, ahora cortou Manu e intenta dar estorbar aos homes, aos centrais locais. Falta de Vicente. A falta de Vicente sobre Ismael, sacou unha xa este rápido, intenta meter presa Felipe, a banda dereita con Saúl, e novo saque de banda para Barbadas. O mesmo home, Saúl, o home que sacou rápido, movía a primeira con Cristian. Intenta roubar Manuti, atención que pode montar o contraataque estradense, meteu para Fafú, velocidade de Fafú, o intento del centro, colleu a traspés a defensa, pero tivo sorte, chega para Julián, o envío de Julián, fora. O disparo de Julián a dereita da portería de Sotelo. Na xogada anterior, o envío de Fafú colleu a traspés a liña de centrais. E a piques estivo de costarlles un disgusto. Se chega a conectar algún dianteiro do Club Deportivo Estradense con ese pase. Prolongou Felipe, Almeida aguantando o balón e metendo en profundidade sobre a entrada de Julito. O centro e as más de Makelele. Sacou Makelele para Fafú, tapado en principio por Felipe. Continúa Fafú, deixou agora e roubou o equipo local. Manuti que metía o pé e recuperaba, pero sigue a posesión de novo para o Club Deportivo Estradense. Agarraron a Manuti, non hai falta. O balón pasado, cortou en principio a defensa, levou Vicente, vai botar fora para que se atenda precisamente ao seu compañeiro de equipo que caía na xogada anterior. E polo tanto, xogo parado mentres se vai atender a Amoedo.
Estáse preparando un cambio no Club Deportivo Estradense. Peiteado entrará de un momento a outro. E imos ver cal é o cambio. En principio dá a impresión de que será Marcos, o home que abandone o terreo de xogo. E Peiteado o home que entre. Imos ver se é así. Efectivamente, Marcos abandona o terreo de xogo. E Peiteado o home que entra. Ah, no, Marcos non abandona. Marcos está remollándose con auga e polo tanto non se produce ainda o cambio. Peiteado está preparado, pero o que si houve un cambio, o que si houve cambio foi no Barbadas. Abandonaba o probablemente o home máis alto do equipo, Alex, o dorsal número 9, o partido, entraba Dieguito na súa sustitución, o dorsal número 12. Estou pendiente tamén de cando se produce o campo no Estradense, posto que Peiteado leva un anaco xa sin ninguna protección, coa camisola xa posta, pegado ao banquiño, pero sigue sin entrar aí na partida. Saúl douse a volta, cortou a Moedo e o balón directamente fora. En saque lateral de novo para Barbadas. Vamos ver, porque agora sí parece que vai haber o cambio. Efectivamente vai entrar no terreno de xogo Peiteado e marchase Vicente. O dorsal número 8, Vicente, abandona o terreno de xogo, entra Peiteado, o dorsal 15. Estamos no minuto 23, casi 24 xa. E polo tanto a ubicación de Peiteado será a de lateral dereito, mentres subirá Manu á zona de Vicente. Un cambio habitual tamén en moitos partidos, cando ahora que un home hai falta de Julián. Caía nesa pelexa no medio campo Ismael, a falta que sinala o colexiado. Decílles que o cambio habitual, que tamén se soe facer no Club Deportivo Estradense, Manu, ese home que agora non chegou por pouco, sube a súa ubicación, a posición que tiña antes Vicente, ubicándose como interior dereito, e cae a banda dereita Peiteado na posición de lateral dereito. Un cambio que se sucedeu nos últimos partidos en moitas ocasións, sobre todo coa chegada precisamente de Ramiro Sorbet ao banquiño do Club Deportivo Estradense. Guti oxixena con Pepe Rico. Pararon os xogadores mirando para o liña por si había algunha xogada punible ou si levantara a bandeira, pero o auxiliar non marcara absolutamente nada. De aí un pouco a indecisión que tiveron algúns xogadores por un momento. Manuti pelexando no medio campo, Abreu Felipe sobre a incorporación agora de Julito, o centro deste Makelele, atención que está habilitado dentro de área, ou estaba habilitado Alex. Sigue o perigo. Perdón, non era Alex, era Felipe. E agora Peiteado tapando a progresión de novo na súa zona natural. O momento de maior peligro do Club Deportivo contra o Club Deportivo Estradense. Minuto 25. Medra a afición. Resoan as latas do campo de Barbadas. O movimento ofensivo de novo, a banda continúa tapando o intento Manuti, intentou marcharse ben e conseguiu sacar córner Baradela, córner que vai a efectuar Felipe. Escoiten vostedes, Felipe que sacará ese córner. Imos ver. Atención, de novo, o intento de centro, o balón atrás, moi pasado, estrobou o colexiado, habilitou o disparo, arriba de Julito. O disparo de Julito, e o balón arriba. A Moedo, longo. Pelexando no medio, Barabdela que intenta devolver a zona de perigo, meteu a plancha agora Fafu sobre a posible chegada de Dieguito.
eso foi o que sinalou o colexiado. Falta favorable o Barbadas. Ismael preparado para o saque, abrindo hacia Julito. Ven tapar Manu, fai o propio Marcos. Continúa Julito, Marcos cerca, intenta meter adentro, cortou peiteado, a saque de peiteado, volve a devolver a mesma zona a defensa. Finalmente chegou Manu, Marcos, continúa o lío, oxigenan con Pepe Rico, devolve para Guti, vai pegar patada, sacou longo, metía a dado o pé, recupera a defensa local. Ahora mesmo xogo moi embarullado, con moita forza, pero con moi pouca precisión. Atención ao movimento de desmarque de Julián, fora de xogo. Fora de xogo de Julián, levantou a bandeira Diego Otero, o auxiliar de Secundino Soto. O certo é que a xogada é moi xusta. De novo, Julián ve claramente a ubicación, busca a saída, e dame a miña impresión de que si era fora de xogo era por moi pouquiño. Almeida abrindo, a incorporación en banda dereita de Saúl. O centro deste, agora sacou Guti, diante do intento tamén de esa tiseira de Almeida. Peiteado. O a defensa local, que continúa tendo máis opcións de tocar, lóxicamente, en campo propio, a medida que se gañan metros, cando agora Pepe Rico e Marcos entraron a limón sobre Ismael, e o saque lateral que xa fixo Barbadas. Almeida intenta darse a volta, pedía falta, non conceden, sacou Fafú, patada longa, corre a Dao, intenta chegar tamén o lateral, o dianteiro, perdón, e falta do propio Dao sobre o central César, que sacou rápido, vai sacar Barbadas. Non queren perder tempo. Manuti traballando duro en zona de medio campo, intenta axudar agora a Dao, Felipe, o balón, atención dentro, pode haber perigo, Ismael, xa viron como afortunadamente estragouse a xogadas en ataque do equipo de Barbadas. Estamos no minuto 30 de segunda parte. O resultado, a falta de 15, e lóxicamente o que desconte o colexiado, continúa sendo positivo para o Club Deportivo Estradense, que vence aquí en Ourense o Barbadas por 1-0. Un gol que pode valer ouro realmente. Fafú, Diego agarrado, cae Diego e hai falta. Agarraban a Fafú e a falta que sinala o colexiado cando se vai producir un novo cambio. Dame a impresión de que no Barbadas é o dorsal número 4 e tamén no Club Deportivo Estradense. En principio o cambio no Barbadas estaba previsto, era o dorsal número 4, o ao menos pareceume que ia hacia banquiño, pero non o acabo de ubicar. Efectivamente, hubo cambio, como digo. López foi o que saiu e entrou o número 14, Abel. Por lo tanto, ese era o cambio. Atención ao saque. Con qué perigo, córner favorable ao Club Deportivo Estradense. Estivo aí ben o gardameta Sotelo, salvando e metendo as mans, prolongando o balón, enviando directamente a córner. E saque que fará Marcos, cando tamén se está preparando un cambio no Club Deportivo Estradense. José Ramón entrará de un momento a outro, pero atención a este córner que volve a ter perigo. Vai o saque, agora moi curto hacia o primeiro, balón que volve a sair fora e volvese a repetir a xogada. Pídese un novo balón a zona de banquiños.
cando se enviaba outro dende banquiños, volvía precisamente o que estaba fora do campo xa. E agora o novo córner que volve a facer, ou fará efectivo Marcos. Aí vai o envío, moi pasado hacia o segundo, e a falta por empurrón que sinala o colexiado, ou ben porque xa saiu o balón, calquera das dúas cousas. Dá-me impresión a min de que cando ahora sí vai se producir o cambio no Club Deportivo Estradense. Dice que dá-me impresión de que houve empurrón, pero que tamén o balón sairá. Bueno, pois vai entrar José Ramón, o dorsal número 14, e marchase a Dao por parte do Club Deportivo Estradense. Reforza, por lo tanto, a liña de medio campo con un home máis de medio campo como José Ramón, media punta, e a Dao abandona o terreo de xogo xustamente no minuto 33. Amoedo, Fafú, terrible a entrada sobre Fafú, será cartón. Estáse doendo Fafú no campo, o cartón amarelo para César, para o central do Barbadas. Metía forte a perna César, xogouse o físico Diego Castro Fafú. A entrada moi dura, moi forte. Creo que sin intención, obviamente, de facer dano, pero meténdose fortísimo o pé. Fafú, que sufría o impacto na súa perna dereita. Xa se recupera Diego, abandonará momentáneamente o terreo de xogo para ser atendido, máis que nada para que pasen uns segundos e recuperarse, e logo volverá o terreo de xogo. E Marcos preparado para efectuar de novo o saque de falta, e pode buscar portería dende aí. Aí vai Marcos, moi alto, buscou efectivamente portería, pero agora saeulle o balón moi desviado cando se volve a reincorporar Diego Castro Fafú o terreo de xogo, e polo tanto continúa xa o Club Deportivo Estradense con 11 homes. Sotelo, fortísimo ao medio, meteu Manuti a cabeza. Fafú meteu a cabeza no medio campo. Aí o Estradense, atención ao enfrontamento, porque volveu aí a tropezar Fafú co xogador de Barbadas. Sigue ahora botándose unha man a cara Diego, e sacou xa Barbadas rápido. Minuto 35. Julito Cabreo a banda zurda, intenta chegar no centro, concretamente era Baradella, e finalmente xa viron como será saque para precisamente o Club Deportivo Estradense. Peiteado, busca prolongar, meteu Manu, baixou de novo o Barbadas, chegou axudando José Ramón. Fafú marchouse de un home, agora de outro, deixou atrás e habilita para Amoedo. Meteu no medio campo con Manuti. José Ramón entre dous homes vai intentar irse, están agarrando, agarraba aí Dieguito a José Ramón, a falta sacou na Marcos. Manu metió, buscaba a Julián, non chegou o coiro para él, vai a sacala a Julito. Baratella abrindo e buscando de novo a banda dereita por parte de Barbadas. Tapando no medio José Ramón. Intenta controlar a Julito diante del Manu. Finalmente o balón chega suelto para que recupere Ismael. Leva Julián agora, aproveitouse a indecisión do seu marcador. E Guti que saca de novo a banda dereita. Manu
A progresión agora é máis complicada para os homens do Club Deportivo Estradense. Obviamente, a presión que fai o Barbadás, que sabe que xoga en contra o cronómetro, é maior, e ademais tamén saben os homens do Club Deportivo Estradense que é moi importante non recibir ningún gol. Por lo tanto, acercas caeu cando hai faltas ou por derruba. José Ramón decía que é moi importante axustar defensivamente as marcas e non permitir que os homens de Barbadás se acheguen con perigo á zona de portería do Club Deportivo Estradense, a zona que defende Makelele. Marcos Guti, o balón chegará para Moedo, vai facer a presión Cristian. Pepe Rico buscando en primeira instancia a Fafú, douse a volta, buscou agora ben a salida con Julián, está tapado Julián, e último en tocar Diego Colexiado, que foi o xogador do Estradense. Por lo tanto, o saque lateral para o equipo local. Cando hai outro home do Club Deportivo Estradense que está preparado, de Brais, en calquera momento entrará cando hai agora unha nova falta favorable a Barbadás. Sacou xa rápido Manu, que ven a tapar aquí a entrada de Julito. A falta e o cartón amarelo para Manu, o que ven a mostrar o Colexiado. Cartón amarelo, minuto 38 e medio, prácticamente xa 39 de segunda metade. A falta e o cambio que se vai produzir no Club Deportivo Estradense. Entrará Brais e imos ver que a Leomi que abandona o terreo de xogo. Dá a impresión de que será Marcos, posto que no, pois Marcos está na partida, sigue no campo, non hai ningún home que se vaya hacia a zona. Ahora sí, ahora vai ser Marcos, e o Colexiado que leva el cartón amarelo para Marcos por demorarse na saída. Cando será o cambio da entrada de Brais por parte de Marcos. Brais, que entra, ocupará obviamente a posición de central, e probablemente Pepe Rico suba a zona de medio campo, axudando a liña de medio campo, deixando a ubicación de central para Guti e tamén para o propio Brais. Eso ou justamente o contrario, porque non é a primeira vez que Brais, atención agora, o lío que se fixo Sotelo, agarraba José Ramón, non veo Colexiado, Guti que meteu a cabeza, Julián que consigue beixar, non chegou José Ramón. Agora a saída de Cristian, moi longa, é a saída, pero para o Club Deportivo Estradense será en banda zurda, a 5 minutos exactamente para que remate o partido, ou ao menos os 90 regulamentarios. Imos ver agora, porque o partido está parado, é que Marcos ten que abandonar a zona de banquillo, non imagino, que non sei exactamente, no, está facendo un cambio no Barbadás, efectivamente. Cambio no Barbadás, entra concretamente o dorsal número 15, Pelé, e entra o dorsal... Entra Pelé, o dorsal número 15, sai o dorsal número 2, Saúl. Por lo tanto, no minuto 40 e medio, 41 xa prácticamente, 4 minutos terá Pelé para disfrutar do encontro. Lembremos sempre que se xoga a vida o Club Deportivo Estradense. Agora cartón amarelo, debemos ver para quen, en principio. O partido parado, e non sei se é para Diego Castro Fafú ou para, concretamente, Cristian, o dorsal número 7 de... Pois sí, para o dorsal número 7 de Barbadás. Por algo debeu decir ou algo debeu facer, porque non vi moi ben o que houbera. Estame explicando que é que se colocaba diante a hora do saque. Aí vai un vío longo, atención a Manu, sacou a defensa, sigo perigo. Habilitou a patada agora directamente a córner, a defensa local, concretamente César foi o último en tocar, e será córner favorable ao Club Deportivo Estradense. Lógicamente agora será Manu o home que saque, posto que non está Marcos no campo, e Manu busca
sempre a opción de centro cando non está Marcos dende esa zona. Buscará probablemente un envío hacia o segundo. Aí vai, sacou a defensa. En este caso non lle saleu hacia o segundo, senón hacia o primeiro. Peiteado ao que agarraban. E será saque lateral, pero para o Club Deportivo Estradense. Peiteado. José Ramón que ya pedía. Van a intentar baixar José Ramón. Marchouse entre dous homes, agora caeu e hai falta. Falta, e atención porque será tarjeta. Tarjeta en este caso para Pelé. E falta favorable ao Club Deportivo Estradense. E Pepe Rico a Moedo, un dos dous será o que dispare. En principio Pepe Rico está colocando balón, por lo tanto será el o home que dispare. Amoedo tamén ia a zona para pedirlle a Pepe disparar, pero ten confianza Pepe Rico e buscará un tiro directo e o que pode ser o segundo gol do Club Deportivo Estradense. Minuto 43 exactamente agora de segunda metade. Atención ao envío a pantalla de 4 homes. Atención, o tiro directo arriba. Marchouse de arriba a Pepe Rico. E polo tanto o saque de portería para Sotelo. Pegoulle forte o xogador do Club Deportivo Estradense, pero marchouse moi arriba o balón. Amoedo. O globo que disputa no medio campo, consiguió baixala. En principio Felipe abre sobre a entrada de Julito. Continúa Peiteado tapando, finalmente botou na fora o propio Peiteado diante da presión de Julio e será saque lateral para o equipo local. En último minuto, entramos agora mesmo. Aí vai o envío. Intenta darse a volta, leva José Ramón, ten que aguantar un pouquiño. Terrorífica entrada sobre José Ramón, o caño, a caída e a falta. A falta agora de Barabdela. Xogouse a entrada anterior sobre José Ramón, foi moi forte. Novo cambio no Club Deportivo Estradense. Vaise marchar Manu, vai entrar Nando. E tamén se marcha en principio, no, solamente Nando. O que entrará e marchase Manu. E que ia tamén, vía a Manuti que marchaba tamén hacia o banquiño, pero era simplemente porque ia buscar o brazalete de capitán. Bueno, pois isto é fixar o árbitro o cronómetro, porque estamos no minuto 45 e 12 segundos. Julián intentaba buscar a José Ramón. O envío hacia o centro, Brais metía a cabeza, Guti que dudou, saltou Peiteado, caeu agora o xogador local. Vai haber cartón amarelo Peiteado. Foi pola entrada sobre Baradela, que deixábase Baradela de que soltara o codo Peiteado. E cartón amarelo que ensina o colexiado do partido, o colexiado santiagués Secundino Soto. Minuto 46 de partido, un por encima, por lo tanto xa do tempo regulamentario. Vence o Club Deportivo Estradense por 0-1, lembrémolo, diante do Barbadás. O envío de Felipe, sacou no Nando, chega para José Ramón, vai aguantala, non, meteu unha longa a zona de ninguén, porque non había ninguén máis adiante que él. Defendía todo o Club Deportivo Estradense. E agora de novo Felipe, que vai a pegar a zona de frontal da área do Estradense. Guti que corta, intenta salvar, pero sin conseguilo. E será saque lateral para o Barbadas. Felipe movendo atrás na zona defensiva, a patada a seguir de Dieguillo. Sacará a Moedo o balón directamente fora bota, que vaise incluso fora do campo. Volveu a sacar rápido Barbadas. E agora o saque é para o Club Deportivo Estradense.
está cada vez máis cerca do final do encontro, posto que non houbo tanto tempo para descontar. Elevamos a 2 minutos e medio de desconto, e polo tanto, de un momento a outro, dá a impresión de que o colexiado pitará ao final do partido. Guti que vai a dar o coiro para o saque lateral de Peiteado. Aí vai o envío. José Ramón empurraron, no falta sobre José Ramón. A falta clara por empurrón a José Ramón e de novo Nando, que vai sacar. Con calma Nando, que esto está terminado. Vai buscar, obviamente, aguantar o balón todo o que pode o Club Deportivo Estradense. Julián chegou atrás con Manuti, abreu agora para Fafú. Vai a buscar un contra un Fafú, a bicicleta, marchase a banda, aguantou o balón e final. Final do partido, exactamente no minuto 48 e 13 segundos, rematou o encontro, vence o Club Deportivo Estradense por 1-0 en Barbadas, un resultado imprescindible para continuar pelexando polo ascenso a terceira división. Quedan aínda 2 partidos, quedan aínda 2 auténticas finales, pero lóxicamente a primeira das 3 era esta, conseguiu superala o Club Deportivo Estradense en un campo verdadeiramente difícil como é o campo da Unión Deportiva Barbadas. Bueno, pois aquí poñémonos, cando xa se van xogadores a túnel de vestiarios, poñémonos tamén punto final a esta comunicación, sempre co agradecemento a Pastelería Mimela, a Pastelería do Concello da Estrada e, por suposto, a Concellería de Deportes do Concello Estradense, con un resultado que nos fai soñar e que nos permite, unha vez máis, seguir apostando, aínda e ata o último minuto, polo sí ou sí. Saben tamén que a partir de mañá o partido quedará xa na nosa página web para que vostedes poidan verlo tranquilamente e cando teñan tempo en www.estralatelevision.com. Con xa ese último aviso e cos xogadores índose hacia túnel de vestiarios, poñemos punto e final o encontro de hoxe. Máis nada, moitas gracias por seguirnos, ata o vindeiro encontro.